Imos coa información deportiva. A 22ª contrarreloxo de Traíñas organizada polo Club de Remo Cabo da Cruz contará con máis de 850 remeiros. Como novidade, estrearase unha bandeira solidaria para recadar fondos destinados á Asociación Española contra o Cancro. O remo acaparará as miradas en Boiro este sábado 1 de febreiro. O Club de Remo Cabo da Cruz organiza a 22ª regata contra o reloxo de Traíñas. Participarán 61 embarcacións con preto de 850 deportistas de Galicia e de diferentes puntos de España. A proba desenvolverase ao longo de todo o día. Pola mañá disputaránse as categorías base e veteranos e pola tarde as absolutas. Vamos a repartir na xornada de mañán e xornada de tarde. Na xornada de mañán arrancarán ás 11:30 as Traíñas BCS con 4 equipos. Na categoría veterana con 19 equipos e 2 equipos na categoría base. Contamos con unha participación pola mañán de 25 traíñas. Despois, na xornada de tarde, temos categorías absolutas na modalidade mixta, masculina e femenina, cunha afluencia de 36 traíñas. Contamos cunha participación total na contrarreloxo de 61 traíñas, uns 854 deportistas. Como novidade, este ano estrease unha bandeira solidaria para recadar fondos en beneficio da Asociación Española contra o Cancro. Participarán unhas tripulacións especiais, BCS, formadas por mulleres afectadas polo cancro de mama. Decidimos este ano empezar a lanzar a modo social a unha edición solidaria dunha bandeira que será financiada íntegramente por o Club de Empresas, que son todas as empresas que forman parte do sustento económico do club. Vale. Temos que salientar tamén que xa temos as inscripcións solidarias de Anémona, colaboran coa inscripción solidaria, van a poñer o seu aporte económico para a Asociación Española contra o Cáncer, que é o beneficio da bandeira solidaria este ano. Dende a delegación boirense desta asociación aseguran que, aínda que o remo é algo novo para elas, afrontan con ilusión este evento. Bueno, para min esta é unha novedade moi grande, isto de remo, porque non, a verdade é a primeira vez que se organiza en Boiro para a Asociación Española contra o Cáncer. E a min satisfáceme moito, porque van a remar as rapazas que están con cáncer de mama. Eso para min é moi gratificante. Estas rapazas luchadoras. Onte decíame a min unha das que van a remar: Marisa, estou moi nerviosa, anda nerviosa, estate contentísima que lo vais a hacer genial. E bueno, nada, darlle as gracias a estos señores que se preocuparon tanto e que tanto traballan por estas cousas tan bonitas que se celebran en Boiro. Dende o Concello animan aos interesados a chegarse ao Peirao de Cabo de Cruz para desfrutar dunha exhibición que reunirá preto de 850 deportistas do máximo nivel nacional. Estamos falando dunha competición deportiva importantísima que vai a transcurrir no noso Concello este fin de semana, no Peirao de Cabo de Cruz. Estamos falando de máis de 60 traíñas, casi 900, preto de 900 deportistas, porque cada traíña compoñen a 14 remeiros. E se o multiplicamos, pois creo que son 800 e pico de deportistas que son os que van a vir a sábado a remar aquí a Cabo de Cruz. Unha festa do deporte, unha festa solidaria, unha festa gastronómica para disfrutar os veciños e as veciñas de Boiro, aos cales de Boiro e os que non son de Boiro, de toda a comarca, de toda Galicia, os que queiran vir a Boiro a pasar aquí un día de deporte, un día, pois eso, solidario, e un día de festa, non? Para nós é moi importante recibir a toda a xente, que a xente quede contenta, e para iso estamos nós tamén, para colaborar, para empuxar aínda máis estas sinerxias, tanto deportivas como sociales,